O pasado 9 de maio tivo lugar na Praza de Pontevedra da Coruña a concentración Os Pobos Europeos pola Paz. O evento, organizado pola plataforma A Coruña pola Paz, formaba parte dunha convocatoria europea promovida polo Proxecto Europeo de Paz. No 80 aniversario do fin da Segunda Guerra Mundial, dende A Coruña reclamouse o fin da deriva belicista e militarista da Unión Europea. Fai 80 anos rematou a Segunda Guerra Mundial. Tendemos a man a cidadanía de Ucraína e Rusia. Formades parte da familia europea e estamos convencidas de que xuntas podemos organizar a convivencia pacífica no noso continente. Mentres a maioría dos gobernos da UE e as persoas responsables da guerra ocultan e reprimen o significado que a guerra ten para a poboación. Nos aprendemos a lección do século pasado. Europa significa nunca máis a guerra, nunca máis a guerra, nunca máis a guerra, nunca máis a guerra, nunca máis a guerra. Negámonos a que os nosos impostos se destinen a armamento e a militarización en detrimento do Estado, do benestar e infraestructuras públicas. Non máis guerra. Reclamamos unha Europa neutral, emancipada dos Estados Unidos, que desempeñe un papel mediador nun mundo multipolar. A nosa Europa é poscolonial e posimperial. Nós, cidadás e cidadáns de Europa, declaramos o fin desta guerra. Non participaremos nos xogos de guerra. A cidadanía europea non esquecemos as vítimas que deixou a guerra por todo o mundo. Hoxe, máis que nunca, temos moi presente o xenocidio contra Palestina que está a perpetrar o goberno israelí coa complicidade dos gobernos e das institucións europeas. Denunciamos esa complicidade e exiximos o seu fin. Con este acto queda constituída a plataforma A Coruña pola Paz, coa que continuaremos traballando de xeito permanente para exixir a paz mundial e a xustiza social.